crítica cinematográfica edifica a teoría fílmica, lexitima movementos, etapas, autorías. A crítica valora as películas engadíndolle ou non valor a esta particular mercadoría. A crítica visibiliza as películas, facilita a súa circulación no mercado. A crítica interpreta as películas desde unha posición privilexiada, volca significados no proceso dinámico da recepción. As funcións da crítica cinematográfica tornan complexas cando se revela que o criterio que as sustenta é un criterio fetichista que asenta exclusivamente na dobre natureza artística e técnica do cinema. O fetiche artístico precisou, a partir da xestación da crítica moderna, da autoría para afirmar a autonomía do artista fronte ao seu contexto social, económico e político. O fetiche técnico, aparentemente neutral, faría da innovación tecnolóxica unha acción de mercadotecnia. En tanto, o heteropatriarcado negou ás mulleres o seu lexítimo estatuto de autoras, pois, removendo no acervo ilustrado, as mulleres ficarían excluídas do exercicio intelectual. O capitalismo, pola súa banda, encargaríase de expulsalas da industria que ten os medios tecnolóxicos para desenvolver a técnica. Cando a crítica cinematográfica valora as películas sobre os fetiches, arte e técnica, as películas dirixidas por mulleres simplemente non valen nada. Neste caso, a mercadoría non ten valor. As películas dirixidas por mulleres son interpretadas baixo un mesmo patrón de tratamento crítico, baseado na ausencia de referencialidade das directoras e o desprazamento deste foco cara aos homes. No fenómeno das codireccións das que participan homes e mulleres, poden darse varias estratexias para non referenciar as mulleres ou referencialas nun segundo plano, aludindo só á dirección masculina. Desaparecéndoas baixo o xenérico masculino. Colocando antes o nome dos directores. A falta de referencialidade acompaña un continuo cuestionamento tanto do estatuto de autora da directora como do estatuto cinematográfico da película.
O cuestionamento faise evidente e cristaliza tamén na tendencia da crítica a pensar que as películas son un produto das vivencias da súa autora. As máis das veces, este tipo de interpretacións son estratexias para cuestionar, en última instancia, a capacidade creativa das mulleres que se ven limitadas á súa ontoloxía, incapaces de imaxinar mundos alleos a sí propias. Hoxe, a crítica cinematográfica xa non tende a mencionar o xénero de xeito explícito. Porén, este impregnará as interpretacións críticas implícitamente, facendo uso de todas as prescripcións que o heteropatriarcado ten construído arredor del, e presupoñendo que do xénero emanan determinadas consecuencias narrativas. Así, un filme dirixido por unha muller aludirá a un certo feminino. As críticas interpretarán a maternidade, a familia ou o fogar como partes dun universo feminino opresor e perturbador, especialmente cando se trata da etapa adulta das mulleres. Tal universo feminino estará caracterizado pola autoridade emocional das mulleres, que se traducirá na epistemoloxía fundamental sobre a que significar toda película dirixida por unha muller. Sentimentos e poesía formarán parte do léxico frecuente das interpretacións. Alén do universo feminino e constituíndo unha segunda estrategia evidente, obsérvase como os adxetivos que a crítica emprega para describir estas películas son os mesmos adxetivos e remiten aos mesmos estereotipos e roles que se empregan para definir ás mulleres socialmente. Sobre unha crítica cinematográfica androcéntrica e heteropatriarcal, evolucionaría a institución cinematográfica considerando só as contribucións dos homes. Elaboraríanse teorías que partían das inquedanzas masculinas.
Canonizaríanse directores en detrimento de directoras. Consolidaríanse movementos liderados por homes e estableceríanse etapas que marcaban ciclos de hexemonía masculina. Sobre estes criterios diferenciais para homes e mulleres, escribirías a historia do cinema. Para as interesadas nas películas de mulleres. A advertencia non é menor. Para as interesadas nas películas de mulleres, que aquí feminizamos e traducimos a nosa lingua desde aquel burleiro para los interesados en las películas de chicas. Lonxe de ser un inocente reclamo, é todo un aviso. A crítica advirte ao público. Sinálalle con prudencia que este se atopa ante a posibilidade de acceder a imaxinarios inusuais, a imaxinarios prohibidos.